Ben, nada, grazas María pola introdución e eu quería evidentemente agradecer o Museo de Pontevedra e a Deputación e por suposto a María Martín pola coordinación deste encontro e parabenizar porque se teña celebrado, non? Creo que era necesaria unha aposta en común de a cantidad de intervencións que se le van facendo nas últimas dúas, tres décadas en Galicia arredor da arquitectura efémera. Ben, non me vou ascender para cumprir os 30 minutos que temos e antes de nada quería pedir disculpas en xeral polas imaxes que vou a poñer porque a realidade que están depositadas no grupo de investigación que quedou con esta información no seu momento, onde eu xa non traballo hai tempo e o estar viaxando entre uns sitios e outros non conseguían achegarme, polo tanto utilicei aquelas que eu tiña a man que non son as mellores, vale? Entón, bueno, pido disculpas por eso. Ben, no meu caso, pedíronme que falara dun xacemento que Carballeira do Espírito Santo que puidemos excavar no contexto do seguimento da autopista Alto de Santo Domingo por parte do que naquel momento era o Laboratorio de Arqueoloxía e Formas Culturais, un proxecto de seguimento de unha obra pública, de un trazado lineal, que precisamente coordinou Pilar Prieto, que está entre o público. E a min interesábame, sobre todo, incidir a parte das cuestións máis interpretativas de traer aquí o que no seu momento excavamos, interesábame moito incidir na cuestión metodolóxica, na problemática que teñen este tipo de xacementos e tanto para a súa identificación como para despois desenvolver unha intervención que nos permita obter datos, bueno, con un mínimo de calidade alrededor deste tipo de elementos, non? Entón, na primeira parte voume centrar precisamente nestes aspectos e despois xa tratarei a materialidade que documentamos naquela intervención e como interpretamos os restos deste espazo e gustaríame incidir precisamente nas dúbidas que algúns deles nos plantexaron no seu momento. Ben, en cuanto á xestión de obras de trazado lineal, este é un tema que no seu momento abordamos a partir de aquela intervención nunha primeira comunicación que fixemos no medio dos traballos, precisamente nun congreso sobre enxeñería e sobre obras lineais, que incidía en como debemos, dende o punto de vista metodolóxico, intervir neste tipo de xacementos. Ben, como xa comentei, o xacemento documentouse no medio das obras de trazado lineal que se desenvolveron no ano 2001 e parte do 2002 entre Santiago de Compostela e o Alto de Santo Domingo, no que evidentemente houve que facer un traballo previo de avaliación que desenvolveu a empresa Ambiotec e despois se fixo un traballo de seguimento e de intervencións arqueolóxicas que, como dicen antes, levou a cabo o Laboratorio de Arqueología e Formas Culturais da Universidade de Santiago de Compostela e que coordinou Pilar Prieto Martínez. Dentro deste trazado que tedes aí marcado en amarelo, que coincide en parte co que sería unha das vías, neste caso o Camiño de Santiago, que vai paralelo a este trazado, se documentaron unha serie de xacementos e un deles é este que vos marco aí como Carballeira de Espírito Santo, que está na zona de Chapa, moi cerca de Silleda. Ben, que fixemos aquí? Cando se fixo a fase de avaliación ambiental, documentouse ese castro, o coto do castro que tedes aquí marcado, un castro de pequeno tamaño rodeado por unha liña de murallas que tiña arredor unha terraza de cultivo que envolve totalmente o castro e contra esa primeira muralla, ese parapeto, se estende todo o que sería a igrexa e todo o caserío que surdiu alrededor da igrexa e que hoxe sabemos que se desenvolveu na Alta Idade Media. Ben, na zona onde ía o trazado, que é esta zona de aquí, estableceuse un área de
de cautela, precisamente para facer, por unha parte, unha prospección previa coa idea de identificar posibles estructuras visibles ou tanto a cultura material que pudera ter asociado este xacemento, e estableceuse unha cautela previa antes de abrir as obras da autopista, na que se plantexou a elaboración dunha serie de zanxas mecánicas para identificar, como digo, posibles estructuras, xa que non apareceran materiais ou prácticamente materiais en superficie. O estar no entorno dun castro precisamente estaba asociado á posibilidade de que pudera haber algún tipo de estructuras exteriores ao castro deste período, do período da Idade do Ferro. Ben, foi unha intervención que me tocou dirixir a min, pero que evidentemente contou coa participación dun equipo técnico que, bueno, tedes aí indicado, non? Ben, perdón, xa me avisou María. Ben, no medio, unha vez que se desenvolveron estas tanxas mecánicas que tedes aquí marcadas, como vedes, ningunha delas cortou ningunha das estructuras que despois identificaron, non? En na fase, digamos, previa, na que, como digo, como cautela se indicou a necesidade de realizar en concreto toda unha serie de gavias que cortaran o trazado de por onde iría a autopista, decidimos facer unhas gavias que prácticamente cortaran en todos os sentidos este o trazado da autopista, e como vedes, creo que lembrar que atopamos como dous ou tres fragmentos de cerámica e algún lítico, pero ninguna soa estructura. Polo tanto, liberouse naquel momento o trazado e iniciouse todo o proceso de obra, seguimento arqueolóxico. Ben, foi na fase de seguimento arqueolóxico, como ven aquí, na que xa se levantara toda a parte superior do espazo por onde discurriría a autopista, cando atopamos, bueno, pues todas se observaban toda unha serie de manchas, e en concreto esta de planta circular foi a que nos fixo novamente falar coa Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e volver a paralizar a obra neste trazado. Inicialmente se propuso a nivel metodolóxico facer unhas primeiras sondaxes avaliativas destas estructuras. Aquí tedes, bueno, todo o seguimento neste resumo da metodoloxía que se presentou, como dicen, nese congreso do ano 2001, e unha vez que se liberou a cautela feitas as gavias mecánicas, foi cando en fase de seguimento identificamos, bueno, pues hasta casi 60 estructuras, algunhas das quais despois se descartaron como estructuras arqueolóxicas. Entón, o que fixemos naquel momento foi unhas sondaxes nalgúnas delas, soamente na metade da estructura. Foi unha metodoloxía consensuada coa Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para, por unha parte, intentar caracterizalas cronoculturalmente e comprobar se tiña algunha cultura material que nos permitira avanzar en canto a súa cronoloxía. Nos, como hipótese de partida, nos plantexábamos que fora un xacemento neolítico, non sei un momento. Pero a realidade é que a pouca, a escasa cultura material que apareceu apenas nos permitía avanzar neste sentido, non? Entón, unha vez que feitas as sondaxes, como digo, da metade de algunhas destas estructuras, aquí tedes en concreto as dúas que se plantexaron, a sondaxe 1 e a sondaxe 2, unha vez comprobada que efectivamente se trataba de estruturas arqueolóxicas, foi cando a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural indicou que había que levarse a cabo unha excavación en área, non? E excavamos en área todas as estruturas que están documentadas, pero mantendo esa idea de facer únicamente unha sondaxe na metade da estructura para ter unha reserva arqueolóxica, poder recoller mostras no resto do que se conservaba, non? Bueno, aquí tedes as dúas sondaxes que efectuamos en cada unha destas estructuras.
Ben, en canto á materialidade arqueolóxica, como comentei, en fase de seguimento, inicialmente identificáronse esas cinco estructuras arqueolóxicas que foron caracterizadas como grupos estratigráficos: unha fosa de forma ovalada excavada en el Sabre, en concreto é o grupo estratigráfico 1 que tedes aquí. Sería tamén despois un fondo de cabaña con un anillo exterior, que este excavado tamén no Sabre, varias fosas de planta prácticamente circular e algunhas de trazado lineal como esta que tedes aquí. E o que sí observamos, bueno, unha vez levantado o resto antes de proceder a sondase e a excavación arqueolóxica e levantado o resto da superficie, se documentaron ata un total de 60 estructuras, das quais únicamente recollo aquí aquelas que caracterizamos como estructuras arqueolóxicas. Despois había varios tocóns de árbores, porque pensade que isto se chama Carballeira de Espírito Santo, porque era precisamente unha carballeira na que a xente do lugar da igrexa facía a súa romería e facía as súas festas. Ben, tiñamos estruturas de diferente tipoloxía, gabias de trazado lineal, dúas posibles cabanas, solos de ocupación, outras fosas de planta circular ou ovalada como esta que tedes aquí, e decidiuse sondear a maior parte delas. Ben, aquí tedes, bueno, pues a estrutura principal, digamos, a que permitía facer unha caracterización máis concreta do que sería, que foi identificada como a cabana de planta circular, rodeada por un foso, por unha gabia, perdón, na que na metade este oeste tiña un perfil, como ven aquí, de planta en U, mentras que na outra metade tiña un perfil de planta en V. E aquí, bueno, podes ver as diferentes unidades estratigráficas, tiñan unha estratigrafía todas elas moi sinxela, na súa maior parte ou ben estaban recheadas por unha única unidade estratigráfica ou como moito dúas, pero esta era en concreto a que tiña unha estratigrafía máis complexa. Esta zona que vedes aquí, de feito, é parte dun tocón que arrasou unha parte da estructura. Esta sería a outra das estructuras identificadas de maior entidade, que identificamos como outro posible fondo de cabaña. Era unha estructura de planta lobulada e tamén era das que tiña unha maior complexidade estratigráfica, e aínda así apenas contábamos con tres depósitos, non? Ben, ademais de iso, destas dúas grandes estructuras, localizamos varios fosos gabias de planta circular que na súa maior parte estaban vinculados a estas dúas grandes fondos de cabaña ou posibles fondos de cabaña. Tedes aquí tamén un corte da estratigrafía, pero temos que pensar que estas estructuras están excavadas nun solo cé, nun sabre, e nos faltaría toda a parte superior que foi sufriu unha serie de procesos posdeposicionais, como veremos despois, non? Ben, estas gabias apenas tiñan 30, 40, como moito 50 centímetros de profundidade, ían na súa maior parte estreitando cara a base do foso, non en un perfil plano, sino que ten un perfil cóncavo o corte, e estarían recheo, como digo, de un ou dous depósitos e apenas contiñan cultura material. Ben, neste caso, ou igual que no caso da cabaña anterior que non o comentei, fixemos unha datación arqueolóxica, porque, como digo, a cultura material era moi pobre e apenas nos daba indicacións da súa cronoloxía, que, como poden ver, nos dá unha datación calibrada de 2985 máis menos 40 BP, mentras que esta gabia, que tamén datamos, nos daba unha datación bastante similar.
Ben, e neste caso excavamos unha estrutura que identificamos como a estrutura de combustión, estaba totalmente chea de carbóns e estaba tamén asociada a esta cabana de planta circular con a gavia arredor. Ben, ademais desto, documentáronse como unhas cerca de 30 fosas de planta circular que tamén tiñan unha estratigrafía bastante simple, agás esta de aquí, na que, bueno, tedes aquí abaixo o perfil, onde vedes que hai, bueno, pues toda unha serie de depósitos, pero realmente o que corresponde a fosa que a nos nos interesaba é este espazo de aquí, onde temos 3 depósitos, e a partir dun momento documentamos en todo o xacemento un corte de todo o que sería o espazo no que se abrían estas estructuras e unha nivelación que é esta de aquí, que está asociada ás terrazas do castro e que a súa datación, como ven aquí, nos deu un 641-732 despois de Cristo. É dicir, era en época altomedieval, nivelárase todo o espazo alrededor do castro, de feito fanse esa terraza de cultivo contra a cal se construe a igrexa, que hoxendía sabemos que é altomedieval, e se empezaría a construir toda esta aldea no entorno do xacemento, non? Ademais deso, outra das fosas máis interesantes é esta que temos aquí, moi sinxela, conta apenas cun... perdoade porque non están ben as animacións. Isto é para que vexades este depósito, sería o que en un momento colmata todo o espazo no que se localizan as estructuras e é o que nos está dando un século VII, século VIII, momento que coincide con outros xacementos en Galicia, con outras estructuras asociadas tanto a muros de separación de fincas como a terrazas de cultivo que se están datando por parte de Paula Ballesteros, presentou na súa tese, que tamén nos levan a un contexto da alta idade media no que se está introducindo unha transformación importante na paisaxe en toda Galicia. Ben, esta estructura que temos aquí, como digo, era unha das máis interesantes porque nela, a pesar de que apenas tiña un depósito, apareceu a peza de maior tamaño que temos en todo o xacemento e que vinculamos ou identificamos como unha posible furna funeraria, ¿no? E que tamén nos daría unha datación do bronce final. Ademais diso, noutras zonas máis próximas ao castro, atopamos unha serie de solos de ocupación totalmente distintos do que tiñamos visto no resto do xacemento, onde, ademais, a cultura material era totalmente distinta a que tiñamos documentado nas outras estructuras. Atopamos terra sigilata, outros elementos que se vinculaban máis á idade do ferro e ao mundo romano, vale? Polo tanto, non se vincularía a esta estratigrafía que estamos vendo para o resto do sitio, sino que sería dunha cronoloxía distinta. Non me vou a deter na parte dos materiais. Este é un traballo que fixo Pilar Prieto e o seu equipo dentro do plan galego que ela coordinou. Simplemente decir que en todas as estructuras excavadas a nivel de seguimento arqueolóxico documentáronse 266 pezas cerámicas, tanto do seguimento arqueolóxico como despois das excavacións, e aquí tedes os outros tipos de cultura material identificada, que fundamentalmente son 57 líticos tanto asociados á idade do bronce como aqueles que aparecen no contexto deste solo de ocupación que lles comentaba que foron excavados. Aquí teñen algunha das pezas que foron excavadas. Como ven, son pezas moi fragmentadas, moi rodadas na súa maioría, exceptuando esta de aquí, que é a que digo que apareceu nesta fosa 39 e que se vincula cunha posible furna funeraria.
e aquí algúns dos líticos que identificamos nas diferentes estructuras. Na maior parte delas, a maior parte dos líticos, como digo, se asocian xa a momentos de ocupación posteriores, a vinculados ao castro. Ben, aquí teñen todas as estructuras das 60 que se identificaron, son estas as que caracterizamos como arqueolóxicas, e como ven, hai concentración distintas nesta parte. No resto da área intervida non apareceron ningún tipo de estructuras. De todas elas, a que maior potencia conservaba tiña apenas 50-60 centímetros de altura, polo tanto, tivo que haber unha intervención na que se arrasa todo o solo B do xacemento. E como ven, están concentradas nesta zona onde temos a cabana, que é claramente identificada como unha cabana da Idade do Bronce, con estas gábeas de tipo lineal, a estrutura de combustión, un burato de poste, e despois a maior parte do resto das estruturas que, exceptuando esta outra gábea ou esta posible fondo de cabaña ou o solo de ocupación, son todas de planta circular. E como digo, entre un metro dez, entre 80 centímetros e un metro dez de anchura, e apenas con 50 centímetros de potencia. E aquí teñen, nas que se documentaron, pezas cerámicas, líticas e ambas as dúas. Ben, en canto a interpretación deste espazo, no seu momento tanto Pilar Prieto como eu dimos bastantes voltas, porque sí que efectivamente había unha serie de elementos que parecían bastante claros, sobre todo esta cabana e a súa vinculación a esta posible fogueira ou este posible fondo de cabana, pero o resto, pola ausencia de cultura material e esta estratigrafía tan escasa, exceptuando esta fosa, esta fosa de aquí, na que, como digo, a parte superior estaba selada no século VII e tiña unhas paredes revestidas similares ás que se documentaron en Montebusel, en Redondela, o resto eran fosas moi sinxelas, con fondo prácticamente na súa maior parte cóncavo, con un, dous, como moito, tres depósitos e moi pouca cultura material asociada. Polo tanto, era difícil establecer unha funcionalidade para este tipo de elementos. O que sí que intentamos facer foi ver esas concentracións de estructuras e intentar a partir delas dar unha posible interpretación. E neste sentido, fixemos unha interpretación de tipo xeoespacial, simbólico, analizando por unha parte aqueles espazos do xacemento onde non había nada, onde non tiñamos ningún tipo de elemento, aqueles outros que vinculamos con un espacio doméstico e residencial, que son os que están fundamentalmente asociados a cabana de planta circular, outros que tamén poderían asociarse co procesado, e aqueles que, pola cultura material asociada, poderían ter unha interpretación de tipo ritual ou simbólico, que son aqueles nos que nos aparecen as pezas de maior tamaño e que tiñan tanto unha tipoloxía en planta como uns recheos totalmente distintos o que podíamos ver, nesta zona con as fosas circulares ou, evidentemente, a este espazo que identificamos como doméstico ou residual. Ben, apunto como conclusións, eu quería apuntar fundamentalmente catro cousas. Por unha parte, a importancia da metodoloxía cando intervimos en xacementos deste tipo, que están asociados, por unha parte, a súa identificación a partir de obras de trazado lineal que nos permiten levantar unhas capas superiores do terreo que de outra maneira serían moi difíciles de ver. Como comentei ao principio, este xacemento apenas ten cultura material en superficie e se non chega a estar no entorno dun castro, que foi polo que se estableceu unha cautela no espazo no que
o trazado da autopista se aproxima ao Castro, realmente o xacemento non se tería identificado a non ser a través do seguimento arqueolóxico. A pesar de que se plantexou unha metodoloxía na que primeiro se fixeron unhas gabias, despois unhas ondases, etcétera, etcétera, se non, insisto, tivéramos feito un seguimento unha vez levantada a cautela, o xacemento tampouco se tería identificado. Polo tanto, estamos falando de xacementos invisíveis que son moi habituais en Galicia, sobre todo polos procesos posdeposicionais que se producen a partir dun momento determinado, dos procesos edafolóxicos, e que, polo tanto, quedan invisibilizados, como neste caso, a través de toda a construcción de unha serie de terrazas de cultivo que son moi características despois de época romana, ¿no? E sabemos, no contexto de Galicia, que a partir do século IV, V, VI e VII comeza a haber unha transformación importante da paisaxe que incide neste tipo de xacementos que non teñen unha visibilidade por encima da cota cero. Outro aspecto que me parece tamén importante incidir é na multiestratificación da paisaxe, non un pouco nesta liña. Si vos fixades neste espazo tan concreto, temos un xacemento da Idade do Ferro, a construcción dunha terraza que sabemos pola datación que se fai entre o século V e VIII. Sabemos que a igrexa, a pesar de que hoxe en día ten unha apariencia exterior barroca, o seu interior conserva muros altomedievais que se asocian a este momento de construcción dunha pequena aldea contra un castro, contra un xacemento da Idade do Ferro, asociada a toda esta vinculación e reocupación do espazo, pero que ao mesmo tempo están selando un xacemento que hoxe en día sabemos que é da idade do bronce. Polo tanto, debemos ter en conta, cando intervimos no territorio, esta cronoloxía que se produce de forma simultánea ao longo do tempo. E en canto á interpretación, evidentemente, este foi un dos primeiros xacementos desta tipoloxía que se identificou en Galicia, polo tanto, tiñamos unha problemática á hora de interpretar as distintas estruturas que estaban. Algunas eran bastante claras, como no caso da cabana ou no caso da estrutura de combustión, pero o certo é que no seu momento plantexamos a posibilidade de facer datacións e analíticas de forma sistemática no resto das fosas, porque aínda hoxe en día non sabemos si se trataba de fosas para almacenarse de cereal, si tiñan outro tipo de funcionalidade, si era unha estrutura asociada a unha necrópolis, o cal tamén se barallou no seu momento. Si que temos feitas a flotación e os materiais, polo tanto, María, aí tedes onde seguir traballando. E nada máis, moitas grazas e ata aquí.